Arrancamos, pois, o comer e falar, bueno, un diría que parece que non salgo do Caurel, pero, bueno, é inevitable porque é unha terra que engancha, unha terra que enamora, eu sempre dixen que o que máis enamora é a súa xente, non? E entón por eso é difícil desprenderse daqueles lugares maravillosos. Viñemos da pasada semana de estar por Tribes, tamén coa xente do Clube de Montaña de Tribes, pero tócanos voltar ao Caurel, porque no Caurel, ademais, chega outra desas festas, sen dúbida, importantísimas. Xa era pasadas fai 2 semanas a festa da castaña, pero, todavía falando de castaña, toca falar doutra festa tamén senlleira, que seguramente o que se fai na festa ten moitísimos máis anos, pero, bueno, unha asociación chamada Fonte do Milagro dixo, pois isto hai que poñelo en valor, e así se leva facendo xa uns cuantos anos. Primeiro vou a saudar ao meu invitado e amigo, don Evaristo Méndez, como estamos? Bueno, mira, por aquí estamos, vámonos levando. Na tranquilidade, na calma do Caurel, non? Na calma de Froxán. Sin lugar a duda, aquí como chama de calma total e absoluta. E o que se pone nervioso é porque quere. É porque quere. Sí, sin lugar a duda. Bueno, querido Evaristo, bueno, cantas edicións van xa? Pois vamos a ver, esta sería a 25 edición. Temos que contar como chama que hubo unha que se parou no ano 20, no ano da pandemia, Claro. pero bueno, isto nos contamos como chama por anos que celebrados xa. Efectivamente, o tema do, Saltamos o COVID e a ligera. efectivamente, o tema do 20 xa o deixamos como borrado do calendario, Sí, pero xa está, sí. E xa borrámoslo e punto. Bueno, aínda que xa moita xente coñeza a festa da pisa da castaña de Froxán, aínda que xa moita xente xa ten moitos seguidores esta festa, todo o que significa, imos a facer esta entrevista como se ninguén coñecera a festa da pisa da castaña, ninguén soupera que é a pisa da castaña, non? En primeiro lugar, que é a pisa da castaña? Bueno, pois a pisa da castaña é un proceso como que consiste en secar a castaña e logo como chama sacar a cáscara, o sea, deshidratala para logo como chama de poder conservala durante máis tempo. E o proceso do pisado é o que? Sacar a cáscara, a limpieza, como chama de deixar a cáscara, o sea, a castaña, o que aquí se conoce como pilonga, bueno, que aquí é máis sitios por aí, e deixala completamente limpa. Bueno, eso sí, así, a grandes rasgos, o que a pisa da castaña. Por que decidiches fai 25 anos, Evaristo, celebrar unha festa dedicada a isto? E isto eu digo, o pregunto porque é importante do que quero despois preguntar. Vamos a ver, a miña idade, recordo todavía como xa as pisas de Froxán, o sea, en Froxán en boa parte do Courel. Eu era moi cativo, e aquilo che como moita atención, porque iso nos anos 70 empezou a deixar de facerse. Empezou a chegar as máquinas, e lóxicamente, cando hai unha máquina, o a man do home pois xa non ten cabida, non? E nos pensamos, cando fixemos a asociación, pensamos que era, pues, joder, recuperar esas cousas, non? O sea, porque a xente xoven, os nacidos a partir dos 70 para cá, nadie conocía o proceso do pisado. E a castaña no Courel pois foi toda a vida como chama a castaña do Courel, e sigue sendo, claro, lóxicamente. Entonces había que poñer en valor esa actividade, non? Que a xente soupera o que era realmente a pisa, porque cando fala de pisa, a xente asemello como chama é pisar, que é unha cousa de... Claro. Claro, e ademais é que partimos, neste caso, ademais, da conservación da tradición. Ti dis que alá polos 70 pois se deixou de foi desaparecendo porque chegaron as máquinas, pero é certo que en moitas aldeas do Caurel, ou eso quero imaginar, todavía se pasou, nesos anos 70 todavía se seguiu secando a castaña e se seguiu facendo todos estes procesos, non? A pesar de que chegaran as máquinas. Digo de xeito a mellor xa máis familiar, xa máis individual, etcétera, etcétera. Seguiuse facendo a partir desos 70 ou de repente se paralizou a pisa? No, o que é o secado seguiuse facendo, o que é o secado, o que pasa que logo o que é o proceso do pisado, bueno, como chama de, mecanizouse. Entonces o tema do que facemos nós agora, a demostración como chama da pisa de maneira artesanal de toda a vida, iso desapareceu, claro, lóxicamente, porque primeiro a xente pouca, e logo como é un traballo bastante duro, bastante non, moi duro. Claro, A claro. sorte foi que chegaron as máquinas e pues, fui apartando un poquinho a man do home. Claro, pero e esa mecanización, Evaristo, isto fago xa un pouco como reflexión, non? Dende o teu punto de vista e a túa vivencia, non? Esa desaparición, esa entrada da mecanización fixo que se foran desaparecendo moitos oficios, moitos xeitos de facer cousas, non? E ao mesmo tempo non significou tamén a desaparición das posibilidades que podía haber tido o Caurel
non sei, é unha reflexión que me gusta preguntarche para que ti me digas desde o teu punto de vista, non? Fora perdendo forza no aspecto da produción de castaña, é unha, insisto, unha reflexión que fago dende fora que podo estar equivocadísimo. Hai varios factores, non? A perda, como chamado do tema da castaña aquí no Courel, ven dado por moitas cousas. Para a falta de población, a emigración foi un paso moi importante, foi envellecendo a población do que quedaba no Courel. O traballo de coller castañas é bastante complicado, porque é todo manual. Andar nos outros, e como chamamos outros ti conoces aquí, Sí. que son bastante inaccesibles, moitos deles. É complicado andar neles, non? Entón fui facendo como chama de... Lóxicamente, a xente nova que veu, as generacións que foron entrando, viron que o traballo non era un traballo así moi cómodo que facer. Entón foron deixando cousas de lado. Pero, bueno, seguiuse secando, e sigue secando a día de hoxe todavía. E no Courel hai xente que ainda sigue co proceso do secado. Claro, pero eu digo ademais, sobre todo, partindo da base da calidade e das grandes variedades que teñen o Courel, non? E a calidade de produto que podemos atopar, non? A mí me dá moita pena que non que se este mal vendendo e que non haxa fórmulas para que, bueno, pues para que se poña máis en valor, non? Económicamente. Eu entendo que é moi complicado, porque xa sabemos que ademais hai soutos que teñen non sei cantos propietarios, hai soutos de xente moi maior que xa non recollen, quero dicir, hai moitísimos elementos, non? Que botan para atrás a posibilidade de que crezca a importancia e o valor da castaña do Courel, non? Pero non sei se hai solucións a eso ou que se pode facer. Hombre, solucións, pois solución que podría haber. Como que irmos chapando plantacións novas, zonas como chama que poden mecanizarse, porque hai zonas que se pode mecanizar. Claro. Porque xa digo, se nos vamos ir a apañar e coller a castaña a mangue por aí, pois é bastante complexo. Non é rendible, lógicamente, para o precio que ten, non? Porque todo un día collendo castañas, pois non... Bueno, é un complemento, como chama, que podemos ter aquí durante un mes, 2 meses. Sí. Pero como dicir, como foi unha forma de... Porque a castaña pérdese moitísima. Moitísima. Os outros foron, sí, moitísimo, seguro, moitísima. Os outros foronse deixando, foronse abandonando. Os outros requeren cuidado. Eu recordo de cativo aquí, os outros tiñanse, bueno, incluso había onde se araban os castiñeiros. Traballábanse como se fora unha finca calquera. Claro. Hoxe en día está todo a monte. A mí que me dá moita pena eso. Eu sempre insisto moito nesto, non? En que solución poderíamos ter, non? Porque claro, como ben sabes, ademais que quero moito esa terra e defendo moito ademais o produto que aí sai, non? Sempre me marcho, cada vez que marcho aí digo, como poderíamos facer para recuperar isto, para que a xente do Courel volva a vivir da castaña, non? En todo caso, a pisa é un elemento interesante a que a xente coñeza, porque para min igual de importante é que non se que se poña en valor o produto, que se poñan en valor os oficios, non? Ti ademais eres un gran defensor dos oficios e dos moitos oficios que houbo sempre ao redor das actividades do campo, do monte, non? Porque claro, as ferramentas que se utilizan para facer a pisa, neste caso, por exemplo, son todos elementos tradicionais feitos por artesáns, non? Sí, sin duda, como todo o que había aquí, facía isto como xa madera todo artesanalmente. Que a veces tú conoces o proceso do pisado e todo máis, e xa ves como chamo rústico que realmente é. Aquí pois había que apañalas, non quedaba outra. Había que buscarse a vida e facer os ferramentos en todo, non só no tema da pisa, senón todos os demais oficios. Eu quizá pois tuve sorte de ser dunha xeración, somos unha xeración que vin este cambio tan brutal que vivimos no Courel como se vive no resto do mundo, non? Porque aquí a castaña, eu recordo que era o valor que tiña era, pero moito, non? Porque como chama de... Aquí sempre falaba a xente que viviu a posguerra, por aí dicían como chama a castaña quitara moita fame. Claro. E aquí no Courel como chama de fame non se pasou, e foi gracias a castaña. Por iso que temos que ter en conta o valor que ten este froito para a xente de aquí. Pois un día quizá non reconocemos eso. Bueno, por certo, estaba vendo que no cartel deste ano que saliu gañador dos tres que participaban, o que sai na portada, sen dúbida, tamén é un tal Xan de Vilar, non? Que tamén ten moito valor para vos aí nesa festa da pisa, non? Foi, sin duda, el foi o primeiro, podemos decir casi que foi o primeiro en participar na pisa de Frexán. Estou presente en todas as edicións, bueno, pues para nós foi porque era un gran conocedor do proceso do pisado, do bandoxado, porque para bandoxar xa era complexo, porque xa non quedaba moita xente que fixera. Claro. Agora temos sorte que foi xente ahora con isto da pisa, foi xente practicando, foron como chama de, bueno, están facendo uns pinitos ahora no tema do bandoxado. Pero xa nese momento salvounos como chama da queima, porque pisar máis ou menos é un proceso que se fai facilmente.
Ahora, claro, abandoxar, limpar as castañas e que non caigan ao suelo é máis complexo. E que ten un arte eso, quero dicir, a mí me gustaría que a xente que este escoitando esta entrevista teña a posibilidade de ir ata Froxán o día 7 de decembro, que non perda este espectáculo, porque ao final é un espectáculo, é unha habilidade que non todo o mundo ten, eh? Si, si, o tema do abandoxado é algo moi complexo. A verdade é que é un proceso moi bonito, porque, bueno, non sei que xente que ven a Pisa, pois se deixa, non que proben. Lógicamente, o que Claro. facemos é tragar as costumes. Pero, bueno, por lo menos que vexan, que proben o complexo que é, o difícil que é o proceso do pisado. Que requer unha técnica moi, moi depurada. Unha pregunta, Evaristo, o proceso, quero dicir, proceso de como, cales son os pasos? O proceso é secado como se fai? Cando se empeza a facer o tema da pisa? Como é ese proceso de tempo? Vamos a ver, o proceso do secado, pois, bueno, empezase de que se colle a castaña no souto. Ajá. A castaña, como en cuanto empeza a caer, a castaña vaise recollendo e vaise levando o que é o sequeiro. O sequeiro é unha construcción pois que está dedicada únicamente a eso solo, o secado da castaña. E aí no sequeiro se vai metendo, se van traendo do souto durante uns días e xa se empeza a fazer lume por debaixo, Por porque debaixo. se o, sí, porque a explicar un poquinho que é o sequeiro é como chama de unha casa, a maior parte son casi de forma como chama cuadrangular, casi todos. Entón, como chama na parte de arriba, o piso de arriba, é un sollado con tablós, con listóns, como chama de 4 centímetros, 3 centímetros, entre listón e listón hai como un centímetro, que non caiga a castaña, pero que se mova o aire por aí e a suba o fume para arriba tamén. Ao fazer abaixo o lume, que suba para arriba o fume, que é o que vai secando a castaña e vai, claro, facendo como chama que se vai deshidratando pouco a pouco. O proceso ten que ser lento porque a castaña ten que dar blanca. Se apuramos Claro. moito o secado, o que facemos é que a castaña se poña negra. Se poña, entonces como chama o proceso, vaise facendo con lume moi morno, un lume moi tranquiliño, constantemente, porque hoxe en día xa non tanto, pero cando había fai 40 anos, 50 anos, daquela estábase secando durante 20 días día e noite, non Día se e podía noite. apagar o secado. Día e noite, sí, sí. Facíase así máis que nada era por o tema que había que meter outra nova, como chama de... Claro. Claro, Claro. porque non collíase cuadra nunha casa, pois se collíase 4.000 kilos. E non se podía fazer unha pisada sola, entonces ibanse metendo, había que apurarse un poquinho para a siguiente, como chama de colleita, e así, pois, iba... E era, pois, todo o mes desde mitade de xa casi de outubro que se empezaba, pois, hasta decembro. Era un... Bueno, aí que era o que había. Eu falo concretamente de Froxán, de todo o Coruel máis ou menos é igual, Sí, que claro. Froxán, falo de Froxán, que Froxán, como chama, había 45 sequeiros na aldea. É o que te iba a preguntar, porque é sorprendente, porque moitos deses sequeiros, ou algúns desos sequeiros se convertiron en vivenda hoxe en día, non? Pero, Sí, pero a propia aldea en sí antes tiña moitísimos sequeiros. Quero dicir, eso era importante para darse conta da importancia que tiña a castaña en cada unha das aldeas do Caurel, non? sí, sí, moitísima. Hoxe en día non nos damos conta realmente da importancia que tuvo aquí a castaña. Non nos damos conta porque, xa digo, aquí era a base de alimento. Era a base do alimento de personas e de animales. Claro. Eso pues, foi o que foi facendo, como chama, que neses anos tan duros, anos apretados como chama da fame, había como castañas e había porco, claro, lóxicamente. Hombre, non pode A faltar. castaño, claro, Eh, entonces como chama de un castaño con porco xa se facía como chama de a xornada. Mira, Non entón, era... remata ese proceso de secado, chega decembro e faise a pisa. Os procesos da pisa cales son? Pois o proceso da pisa, logo xa cando a castaña está, a cáscara que se rompe facilmente, consiste como metela nun saco de loneta, un pouco fuerte, non? E logo, entre dúas personas, agarran o saco cada unha por unha punta e golpean encima dun cepo de madeira. Un Ajá. cepo que leva, unha parte de arriba, leva un pelexo de cabra, de ovella, para que o saco amortigua e non rompa contra o cepo Claro. de madeira. E, pois, claro, depende según este o secado da castaña, existe un número de golpes. Lóxicamente, como chama de, procuraba sempre secalas o mellor posible para agilizar máis rápido o tema do pisar, porque fora máis Claro. fácil pisar, e a parte que a castaña sempre estaba moito máis deshidratada, máis seca, mellor se conservaba. E E despois de logo aí, xa o depois abandoxado, de non? xa pasaba o abandoxado. O abandoxado, antes cando había moita castaña aquí, a castaña, igual xa o día da pisa, alguén abandoxaba un pouco, pero logo deixabas amontonada. Metíase nun sitio onde quedaba aí, ou incluso na mesma caneceira. Se Ujú. colocaba tal e quedaba co que é a cáscara, que aquí chamamos puxa. Entonces iso quedaba, e logo durante o inverno, pois iban facendo, a xente como chama en momentos libres, iban abandoxando, iban sacando a castaña para ir almacenando, para ir guardando e para ir consumindo. E iso é o que se fai precisamente o día da festa da pisa da castaña en Froxán, para que entendades precisamente cales son todos esos procesos que precisa a pisa da castaña e que podedes disfrutar en directo ese día 7 de decembro
en Froxán. Facemos unha pequeniña pausa, Evaristo, para a publicidade e seguimos aquí no Comer e Falar. Muy bien. E retomamos despois da publicidade con Evaristo, estábamos falando desa festa da Pisa da Castaña. Importante para o día da festa, outra cousa que non pode faltar é o menudo pisador, non? Por suposto, como estamos falando da pizza, falando da castaña, falando do porco, ten que estar o menú do pisador, que era un menú moi habitual nos invernos aquí do Courel. E que leva ese menú? Pois o menú a base é a castaña seca, a castaña pisada logo como chama limpia, cocida, e pois acompañada con produto do porco, con chourizo, con panceta, e logo un postre a base de tarta de castaña tamén. O sea que é todo autóctono, todo aquí da zona. Bueno, algo moi importante, tomade nota, quero dicir, podedes entrar nas redes de Asociación da Fonte do Milagro polo tema da reserva deste menú, porque este menú ten que ser baixo reserva, vale, para calcular a xente que vai consumir, etcétera, etcétera, porque logo aparte ali haberá pulpeiro, etcétera, etcétera, pero para poder disfrutar do menú do pisador, se non me equivoco, Evaristo, hai que chamar a un número de teléfono para facer reserva, non? Sí, se pode facer ben tamén na web da asociación ou ben a través do teléfono. É importante o tema da reserva porque nós temos un número limitado de menús. Non temos infraestructura para dar que comer a 2000 personas, ou entonces, claro, a xente que vai reservando vai ter a garantía que vai chegar aquí e vai encontrarse con menú do pisador. Entón, por iso se vai a reserva. Como este programa é máis gastronómico, xa o sabes, falando de menú, falamos dese menú do pisador que vai haber, pero nas túas lembranzas infantís, xuvenís, querido Evaristo, que máis se facía coa castaña seca? Con esta castaña que se preparaba para ter máis castaña durante todo o ano na festa da Pisa? Que receitas ou que elaboracións lembras ti? Bueno, a castaña acompañaba todo. A verdad que a castaña, como chamada, foi un sucedáneo de todo, porque era a base realmente do alimento. Acompañábase con carne, acompañábase ali que facía ovos fritos, con castañas con leite, calquer cousa de a castaña para todo, como chama para todo servía. E que era moi, concretamente en Freixán, era un plato que era moi tipo, que era o almorzo pola mañán, que era chamámonos a calduda. A calduda? Que era un calduda, que era un caldo de castañas, donde logo algunha xente sí que daba a castaña cocida co caldo, con líquido, non? Ibas repoñendo líquido por encima para que quedara un tipo caldo, su tipo caldo. Pero era só a castaña e o caldo. E depois había xente que lle engadía un poquinho de leite por encima. E eso pois era casi o almorzo das xentes daqui do Courel, pois como chama pois casi de medio ano. Eu, dende logo, é do que máis teño oído falar. Quero dicir, todo o mundo cando tira po pasado e rememora, decía a importancia de ter unha calduda antes de sair da casa, non? Sí, porque, bueno, a castaña, pois, sí, dá enerxía, como chama que era que non había que traballaba seguro, había que meter algo tamén sólido, algo que dera consistencia ao corpo. Entón, claro, a xente, pois, tiña, como iso, a castaña, genial, que además a castaña, como chama seca, que, bueno, que aparte, como chama de dixere moi ben, porque é moito máis fácil dixir que a castaña verde. Que a verde. E, entón, claro, e, pois, xa digo, facíase, pois, como quen dice, era o 80% do alimento da xente daqui, era eso, era a base da castaña, acompañada do porco, acompañada de leite, acompañada de produto daqui da terra, era o que había. Aquilo aquí non chegaba a outra cousa, casi agora como quen dice. Claro, unha pregunta, a castaña seca, para regenerala, quero dicir, se mete en auga primeiro como pasa coas legumes ou xa se cociña directamente así? Sí, normalmente é ben hidratala primeiro, porque senón tardía moito cocer, sí, porque é bastante como chama de caro, estar tan deshidratada para que absorba outra vez de novo humedade, ten que estar mellor, claro, facela como chama de un tempo, unhas horas antes de cociñala, pois metela bueno, que chamamos aquí a ablandar. Claro, non, pero me parecía o lóxico, non? Porque cando se seca algo, normalmente o lóxico primeiro é hidratalo, está claro, e a partir de aí, pois, cociñalo, non? Para o día da festa, algo tamén que sempre hai todos os anos é pregoeiro ou pregoeira. Este ano xa podemos adiantar quen vai a ser ou non? Sí, xa temos, normalmente xa hai que empezar a falar desto xa desde o mes de setembro, por iso non ao final, claro. Sempre por iso. Bueno, pois levábamos uns anos como chama falando con Emilio Rúa, que non gustaba que viñera, xa fora tamén pregoeiro como chama na festa do Magosto en Folgoso, non sei se foi no 16 ou no 17. Foi o pregoeiro 2 anos despois que a min.
en Sí, pois sí, no, da Seoane. Pusete, sí. Sí, pois, entón, como chama de, bueno, pois coincidimos con el nunha ocasión, como estas últimas, como chama de edicións, fomos levando tren de xente da música, estuvo como chama de Rosa Cedrón, estuvo Vítor Romero, entón decidimos, pues falamos con el, sí, pues encantado de vir aquí e dar o pregón. Bueno, pois xa temos aí pues, asegurado o pregoeiro, O que é pregoeiro, parte importante da festa tamén. por suposto, non? Porque é un pouco que ensalza precisamente pois por que estamos ali todos reunidos. Eu xa sabes que eu estou sempre no banquillo, vale? Para o que necesites. O Pois sea, mira, incluso como pregoeiro suplente tamén, Si algún día pois agradece, o desde que aquí se estaría agradece. o que estaría honrado son eu, Que é o importante. Pois, bueno, Antes pois de, todo. antes de rematar, querido Evaristo, para o resto da xornada, que vai a pasar na Festa da Pisa para que a xente sepa todo o que tedes preparado ali? Bueno, como xa as xornadas son cortas de luz, pois Sí, é bastante breve, non? Pero bueno, empezase co proceso primeiro, aos 11:30 da mañá, por aí, enséñase o sequeiro, non? Porque xente que non conoce o proceso do como funciona o sequeiro, pois encende o lume, faise máis ou menos unha mostra do que é o funcionamento, non? Como secan as castañas, enséñase a construcción e logo xa se pasa ao proceso do pisado, non? Xa aí empeza co pisado e logo como chama do bandoxado. E logo xa como chama de se fai o pregón, bueno, aí este ano faise a presentación da Asociación de Castiñeiro e Soutos de, é bueno, ver, Castaña e Soutos de Galicia, exacto. que, bueno, consideramos que é recén creada e como xa consideramos que era, pois, igual tamén un xeito, dado como chama a exposición do Cabrel do Castiñeiro, que somos aquí, pois entón pensamos neso. E aquí acudirán unha delegación da asociación bueno, pois como chama o menú, degustación do menú do pisador. E pola tarde, pois, nos volveremos outra vez a pisar un pouco, que é cando xa participa a xente, o público. Cando xa ven Claro. a xente de fora, que lle gusta participar, que, bueno, é normal, non? Que non, que isto está aberto a toda a xente que queira participar. Por lo menos ver, porque hai moita xente que dice, eso é sencillo, non? Logo, cando agarras, a cousa máis complicada. Claro, é que así te leves a idea exacta. Pois é o que hai, pois, todo o día. Depois, como chamo de, bueno, pois sempre hai pola tarde xuntanza de gaiteiros, porque iso é o bon que ten. Que aquí aparece cada un con seus ferramentos, e montas unha banda, nada, En nada. sin todo, nada. Bueno, e Non, non, haberá tamén, como sempre, postos de moitos produtos tamén de aí do Caurel, porque quero destacar ademais unha cousa, que tamén organizades un pequeno mercado, non sei se é todas as semanas ou todos os meses, aí en Froxán, non? De produto local. non facemos. Isto fai, empezaron a Comunidade de Monte, non Ah, sei se continúan agora. vale, Empezou a vale, Comunidade de vale. Monte, sí, sí, Vale, sí. vale. Nós temos outras actividades por aí. Máis que nada, realmente as actividades que nos tal son a recuperación de vellos oficios, tradicións, como chamo do pobre. É cousa que na asociación, casi máis que nada, é o argumento que temos para iso. Vinda, que facemos máis cousillas por aí, pero, bueno, unha das cousas é a recuperación de vellos oficios, de tradicións e cousas de aquí Como do o pobre. tema do Serrado ao Aire tamén, non? Se non me equivoco. Tamén, sí, iso xa tamén levamos bastantes anos facendo, e, bueno, pues tratando de eso, de que a xente xoven vai vendo que como chama unha tabla non ven como chama do Claro, almacén de Madrid, non? Que ten un proceso antes, como chamalle, e o proceso como fai anos é bastante complexo e complicado. Hoxe facer serrar un camión de madeira é un momento, claro. daquela había que facer a man. Unha cousa, Baristo, sobre eso. Perdoa, porque é que son cousas que sabes que me interesan moito e que sempre que te pillo acabamos falando destas cousas, non? Pero este tema dos oficios, cando facedes estas demostracións, o tema da serra ao aire, claro, a maioría de xente que segue facendo eso xa é xente moi maior, non? E hai moita xente que se nos vai indo, non? Sí, E esa é a tristeza. Consíguese transmitir aos máis novos para que haxe unha continuidade polo menos, xa non digo de traballar con eso, pero que a exhibición e o valor de que se manteña viva a memoria deses oficios conseguides, que algúns rapaces vayan collendo ese testigo? sí, pois ahora sí, eu, por exemplo, vixo no tema da pizza. Vixo no tema da pizza co abandoxado. O abandoxado, cando empezamos nos ca pizza, non o tiñamos casi, non é Xan de Vilar, non tiñamos que nos fixeron a mostra do abandoxado. E hoxe temos xa aquí xente xoven que abandoxa perfectamente. Iso é unha mostra de que, bueno, algo vai servindo, de algo sirve. E depois no tema da madeira, igual, no serrado da madeira, pois iso nos queda un serrador, que ten 95 anos. Claro. Pois que empezamos, claro. Entonces, como chamada, pero bueno, foi transmitindo esta xente que nos enseñou o tema da serra na pizza, que foi importantísimo, non? Porque a colaboración deles, sin esa colaboración, non houberamos feito nada. Claro. Pero contamos que cando collemos esta xente, xa era xente que tiña 80 anos, 80 e pico anos. Claro, claro. Entonces, bueno, pues, igual chegamos no momento oportuno. Pues igual máis ou non houberamos sido capaces de recuperar eso. Pois a verdade é que me alegro de verdade, porque eso, xa co difícil que é
manter os oficios, eso nos teria que levar a outra charla máis alá de como son os procesos educativos na formación profesional e como se está perdendo o valor polos oficios e polos maestros nos oficios, non? Que me sigue preocupando enormemente que non se teña máis en conta os maestros que levan toda a vida dedicado a eso, en dar esa formación e non que o de xente que o mellor non se formou na vida nese oficio, non? E a perda dos oficios está nese marxe, en non Sí, contar coa aportación da xente veterán que leva toda a vida neso, non? E a mí me dá claro, moita pena eso, Evaristo, porque realmente estamos perdendo un coñecemento que cando estas sí, persoas sí. se vayan, se van con eles. Claro, nós por iso tratamos, xa pillamos nun momento xusto, non? Porque como chamo, tuvemos a suerte que estuvemos con nós durante como chamo os anos, porque algún deles con 92, 93 anos ainda estaba serrando. Claro. E iso, porque a mal nos enseñaron o proceso que o sigo serrado desde os anos 50, 60 para cá sigue se perdera. E non é só o proceso de serrar o que vemos serrar aí a madeira con serrucho destes grandes, senón como chama era o proceso de marcado e todo o que conlevaba para chegar hasta aí. Que eso era para nós era o máis complicado, o máis difícil. Claro. E bueno, pois gracias a Deus e a esta xente que nos enseñou, hoxe sabemos, nós xa ir marcando e tratamos de darlle continuidade a isto, non? Que a xente que ven agora atrás nosa, pois habrá pois, que tiña interés, outra xente non tiña interés, pero bueno, nosa intención é seguir, darlle continuidade a todo este tipo de oficios. Chegaches a facer algo tamén cos caleiros, pode ser, se non me equivoco. Sí, tamén recuperamos un caleiro, se fixo o cal tamén. Recuperamos o carbón, de facer o carbón como se facía antes aquí, carbón de uz, de coza. Bueno, cosas como chama que conseguimos gracias a esta xente maior. Claro. Porque o caleiro nunca o vira funcionar, nunca. Nunca vira, ni sabía realmente como se facía o proceso. Pero bueno, e tuvemos uns nomes como chama que con 80 anos, eles de rapaces, de moi xóvenes fixeran, entón nos serviron para darlle fío a esta continuidade. Bueno, a verdade, eu digo cho de corazón, e creo que o sabes, Evaristo, que a mí me parece fantástico e fundamental isto que facedes, por exemplo, dentro da asociación, non? De que non se perdan esos oficios e, sobre todo, a riqueza de que en distintos puntos de Galicia os oficios tiñan xeitos distintos, quero dicir, incluso se diferenciaban por zonas o xeito de levar a cabo certos oficios, non? E por eso me parece tan importante e tan rico que isto se conserve. Incluso creo que hai que de algún xeito leválo a papel tamén, que se quede guardado históricamente todo o que é todo isto para que non se perda esta información, porque volvo a insistir, se non é por xente como a vos, a maioría da sabiduría nos oficios vaise cos que levaron a cabo o oficio, e se non o transmitiron ou non houbo interés en que recollelo, se nos perde para sempre, e a min eso realmente me dá moitísima pena, por iso valoro tanto o traballo de asociacións como a vos, Evaristo, que manteñades vivas estas tradicións. Por favor, seguide o facendo. Non sei se teñes en mente recuperar algunha máis, ou de momento estáis intentando manter estas. Sempre poden salir cousas novas, a verdade como chamo que estamos sempre maquinando, bernando que poden apetir cousas novas. Entón, bueno, pues vamos como chamo de mirar a ver, porque hai moitas cousas que se poden facer. De feito, estamos tratando de certos, como chamo, oficios por aí, o que eran os cesteiros, que temos a xente aquí na aldea que está facendo, que empezamos a ter xente aquí, como chama, que sigue mantendo o tema de facer cestos e cousas desas, que iso tamén se perde, lógicamente. E, bueno, pues de momento, xa digo, xente xoven aquí ahora que está mantendo como chama dese. Algún día, pues igual, tamén faremos algo dedicado a eso. Pois, oxalá estaremos moi pendientes, querido Evaristo. En todo caso, a cita máis inmediata é o 7 de decembro na aldea de Froxán, nas terras maravillosas do Caurel, esa festa da pisa da castaña. Pregoeiro o amigo Rúa, por certo que máis fai tempo que non o vexo tamén, a ver se nos vemos. É unha xornada maravillosa para disfrutar dunha aldea preciosa do Caurel. Querido Evaristo, un placer verte aínda que sea aquí pola pantalla. Espero que nos vexamos na festa da pisa. Igualmente, agardo verte por aquí tamén ese día. Podamos compartir un rato aquí de tertulia e yo tamén pisamos un rato, se fai falta, claro. O que faiga falta, xa o sabes.